Dous voraces incendios están a afectar a estas horas a zona de Baroña e Queiruga, en Porto do Son. A situación está a ser complicada xa que o lume está preto de varias vivendas e do campín de Baroña. Un incendio está arestora activo en Baroña e outro en Queiruga, en Porto do Son. Trátase de lumes voraces que obrigaron ao desaloso de vivendas, un camping e varias empresas. Así, no caso de Baroña, o lume comezaba ás 6 da mañá e foi apagado polos equipos de emerxencias. Mais, ás 3:30 da tarde, reiniciábase dunha maneira alarmante. Malia os esforzos dos equipos de extinción, o lume corre axudado polo vento, achegándose a varias vivendas e ao camping dos Castros, que sobre as 8 da tarde tivo que ser desalosado. Tamén se desalosou a praia de Baroña. O alcalde de Porto do Son, Luís Soujo, achegouse ata a zona. Empezou sobre as 4 da tarde máis ou menos onde está o Bar o Castro. Sobre as 3:30, 4, pois xa nos acercamos aquí ao Castro de Baroña. E, bueno, xa ven avanzando todo pola parte de abaixo da carretera 550, dirección Playa do Dique. Estamos intentando agora a ver se somos capaces de cortalo en este camiño que nos pasa por aquí, para que non pase para a parte de arriba, que aí están viviendas. Xa tuvemos que todos os que son os coches bombas e os brigadistas proteger dúas casas aquí, e agora estamos intentando dúas que quedan aquí no medio do monte tamén, que non lle chega o lume. Pero bueno, é complicado porque tamén parece ser que agora hai outro incendio aí en Queiruga e, bueno, pois isto é intencionado porque están aparecendo focos continuamente e é verdad que con este aire pois é moi difícil atajalo, pero bueno, a ver se ca axuda de todos, tamén están aquí os veciños que é verdad que hai que agradecerlle que están colaborando moitísimo. Se somos capaces de que chega a noite e que non vai ser que se levante máis aire, pois ser capaces de polo menos que non nos pase para a zona de Queiruga e máis para a parte de arriba da carretera 550, que entonces isto xa se desmandará. Pois en este momento hai 4 casas en peligro, se nos pasa para a zona de Queiruga, pois aí xa collerían moitas máis viviendas, e bueno, se nos pasa tamén para a parte de arriba, para Tarrío, Orellán, toda esa zona, bueno, isto é un sin vivir, vamos, é a verdade que é unha situación de impotencia, non? A Consellería do Medio Rural ven de declarar como medida preventiva a situación 2 no incendio forestal rexistrado en Porto do Son, na parroquia de Baroña, pola proximidade do lume ao núcleo do Castro. O lume permanece activo, no seu control traballan 2 asentes, 4 brigadas Protección Civil de Porto do Son, o GAEN de Ribeira, 2 helicópteros, 4 motobombas, bombeiros de Ribeira, Policía Local e Garda Civil. Sí, porque mire, isto xa empezou ás 6 da mañá, xa houve un pequeno conato de incendio aí tamén no Bar o Castro, na parte de arriba da carretera. Bueno, pois chegaron o camión motobomba e os brigadistas e foron capaces de apagalo rapidamente. Pero agora, se che digo, aí sobre as 3:30, 4 da tarde empezou pola parte de abaixo da carretera onde o Bar o Castro, e, bueno, co aire empezou a avanzar toda a dirección aquí Queiruga o Dique, e, bueno, despois xa nos estuveron dicindo tamén xa xente que o estuvo vendo que empezaron a aparecer focos por aquí polo monte todo, non? E agora acabanos de comentar bueno, que está aquí de coordinador, que apareceu outro aí na zona de Queiruga, onde está a farmacia. Bueno, isto é máis claro e imposible, está intencionado. Usted sabe que se está ardendo todo o Barlante prácticamente, non? Sí, por desgracia, sí, a verdade que isto é unha pena, isto non sei que intereses hai en prender o monte, porque eu non lle encontro sentido, non? E aparte que eu estuve falando aí un momentinho ca conselleira para dicirme como estaba a situación, eu tamén lle estaba comentando cada media hora ou así estamos falando, tamén en Santiago, en Lousame, bueno, aquí foron capaces de mandar 3 helicópteros. Estamos intentando ver agora se antes de que chegue a noite nos poden mandar un avión Foca para apagar, pero bueno, é unha situación complicadísima, non? Tantos incendios, tantas partes, e bueno, peor é iso, que parece ser que Santiago está afectando incluso moitas viviendas, como por exemplo aquí tamén, non? A ver se somos capaces de que antes de que nos chegue a noite, polo menos proteger as viviendas, que é o máis importante. O lume que corre con rapidez debido ao forte vento achégase con perigosidade a varias vivendas e ao camping dos Castros. A situación é tan complicada que ás 7 da tarde obrigou a cortar a estrada que une Porto do Son e Ribeira. Arredor das 7:30 prendían un novo lume en Queiruga. A situación é cada vez máis alarmante. Foi desalojado totalmente, vamos, foi desalojado porque o lume avanzaba tan rápido que incluso esa nube de fume que había, pois decidimos sacar a xente todo dali por cuidado, que non correra riesgo, e máis aos coches todos, e tamén a xente toda que estaba na playa, porque claro, vai todo pola costa, e despois se quixeran subir para arriba non poderían, entonces está a Guardia Civil, a Policía Autonómica, a Protección Civil de Porto do Son, os municipales para intentar controlar a situación.
E, bueno, de momento a ver se somos capaces, é o que lle digo, cortalo aquí en este camiño, están aquí todos eles, para non, bueno, porque non lle afecta esas dúas viviendas que nos quedan aí arriba. Por outra banda, en Aguiño iniciouse un lume arredor das 7 da tarde detrás da mesilloeira. Ata alí achegouse Protección Civil da Pobra con varias motobombas ao estar no incendio de Baroña todos os efectivos do GAIN de Ribeira. Nunha hora a situación quedaba controlada. Tamén se achegou ata a zona o edil de Seguridade Cidadá de Ribeira, Vítor Reiriz, para interesarse polas situacións a que hai empresas preto do lugar. A Consellería do Medio Rural lembra que está a disposición da cidadanía o número de teléfono gratuíto 085 ao que deben chamar en caso de detectar algún lume forestal.